Galicia segue avanzando na volta á normalidade. Hoxe, co anuncio de que a situación de emerxencia sanitaria chega a súa fin. Está en vigor dende que todo comezou en marzo de 2020, pero o Comité Clínico avala a decisión do Goberno galego de prescindir agora desta medida. Esta situación de emerxencia sanitaria permitiu durante todos estes meses ter os mecanismos necesarios para coordinar, movilizar, tomar decisións, mando único. Creemos que xa non é necesaria, por lo tanto, por eso se tomou esa decisión, manter esta situación de emerxencia sanitaria. A fin de emerxencia sanitaria non implica baixar a garda, a Xunta de Rueda votará man da Lei Galega de Saúde para actuar cando sexa preciso. Permite, en caso de un emperamento, de un novo gromo, tomar decisións coas máximas garantías de eficacia e tamén de seguridade xurídica, e iso Galicia fixo a través da lei da que nos dotamos. O levantamento da emerxencia sanitaria non é a única medida anunciada hoxe. Recupéranse as capacidades ao 100% en todas as actividades que aínda estaban limitadas, principalmente hostalería e ocio nocturno. Se tomou a determinación xa de elevalos ao 100%, é dicir, a mesma capacidade que tiñan antes de que empezara a pandemia. Ademais, amplían os seus horarios de peche. Restaurantes, bares e cafeterías terían media hora máis nas fins de semana, é dicir, as noites do venres ao sábado e do sábado ao domingo, o horario de peche sería a 1:30, e o ocio nocturno, os pubs, que agora mesmo saben que todo horario está hasta as 4 da mañán, os pubs terían tamén as fins de semana un horario hasta as 4:30 da mañán, e as discotecas e salas de festas terían durante toda a semana un horario hasta as 5 da mañán. Tamén rematan as restriccións que aínda estaban en vigor nas residencias. Os seus usuarios poderán sair como antes da pandemia e tamén poderán recibir visitas, aínda que con cita previa.